O presidente da Xunta reforza en China novas relacións comerciais e económicas no sector da automoción. Rueda visitou factorías de loxística, compoñentes e baterías. Primeira xornada do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, na súa viaxe oficial en China. Esta mañá centrou a súa visita en reforzar e explorar novas relacións comerciais e económicas co país asiático no mundo da automoción. O titular do goberno galego coñeceu en primeira persoa o traballo de factorías de loxística, compoñentes ou baterías, ademais de reunirse con representantes de SAIC Motors. Una agenda intensa, la hemos centrado en lo que más nos interesa ahora mismo, tener relaciones con China, en todo lo que tiene que ver con la automoción. Tenemos en Galicia la fábrica de automóviles más productiva de España y, por lo tanto, un ecosistema industrial relacionado con la automoción que está abierto a posibilidades y a inversiones y, por lo tanto, hemos venido a ofrecer Galicia como un lugar propicio para eso. Vamos a mantener también reuniones con fabricantes de componentes eólicos, ¿eh? Somos una potencia eólica y, por lo tanto, nos interesa mucho ese sector y, por supuesto, en el año anterior al Xacobeo 27, ya el número cada vez mayor de personas que vienen de China a hacer el Camino de Santiago. Hace muy poco tiempo no venía nadie, ya están en unas cifras cada vez más respetables. Polo que tamén amosarán Galicia como unha alternativa turística de calidade a empresarios deste ámbito do país asiático. Esta mañá, na xuntanza cos representantes da firma SAIC Motors afondaron nas posibilidades que ten a comunidade galega no ámbito da automoción. Galicia ten 250 empresas vencelladas a este sector, un eido que dá emprego a 24.000 traballadores e que representa o 15,5% do PIB autonómico. Rueda trasladou ás compañías chinesas a experiencia que ten Galicia neste eido, así como a posición xeográfica estratéxica que brinda unha gran conectividade a través dos portos.